Imos a coñecer a Alfredo, porque hoxe, a verdade, é un día moi importante, igual que todos, pero eu diría especialmente importante para este programa, porque cando arrancamos esta aventura, alá pola 1 de xuño, sempre decíamos, a nosa misión é axudarvos a que non esteades sós, a topar unha compañía para tomar un café, para pasear ou para falar, inda que sea por teléfono. E hoxe imos tentalo facer cun home moi especial, con Alfredo, que ten 71 anos, que está divorciado, que non ten fillos e que, ademais, non ten a ninguén na súa vida. E ninguén significa que ningunha persoa familiar, achegado, amigo, está preto del. A súa compañía somos nós, este programa, el chamou para pedirnos axuda e nós, Alfredo, imos a axudarche, vale? A que atopes esa compañía que te axude no teu día a día. Vale, Alfredo? Vale. Imos a intentalo. Porque hoxe, en vez de vernos desde a casa, xa nos estás vendo desde aquí. Sí. Xa estás menos só. Que che pareceu? Ben. Foronche buscar alá a casa? Sí. E que tal polo camiño? Ben. Ben? Viñestes aí falando con Guillermo? Un pouco. Un pouco. E logo fostes a comer, non? Sí. Sí. E puxéronche todo guapo? Sí. Mira, dísnos que estás completamente só e que non das atopado unha saída, verdade, Alfredo? Sí. Claro, por eso acudes a nós. Estás divorciado, non tes fillos, e é certo que polas tardes sigues o noso programa sempre? Sí. Sí? E que é o que che gusta do programa, Alfredo? Que un xente E ti a gustaríache atopar esa xente que falase contigo, non? Claro. Porque non tes con quen falar, ou sí? no. No. E chegastes a estar deprimido? Sí. Por que, Alfredo? Por estar solo. A soledade é moi mala. É moi dura. Sí. Todos os días, sen ter con quen falar, Alfredo. Sí. Pois nós damos as grazas, desde logo, por confiar en nós, Vale. por confiar neste programa. Gracias a ustedes. Por que confiastes en nós, Alfredo? Porque eu son confiado. E ti crees que este é un programa serio? Sí. Foi o que nos dixestes, verdade? Sí. E disnos que a soidade, claro, afecta a túa saúde. Se non fora serio non me chamaban. Aí está. Moi ben, Alfredo. Tamén temos que decir que cando tiñas máis ou menos 30 anos, deronche unha incapacidade. Sí. Por que che deron esa incapacidade? Porque tuve unha enfermedad, encefalitis. E ás veces tes algunhas perdas de memoria. Algo pouco. Poucas veces. Pero queres asegurar de que eso non é un problema para facer unha vida máis ou menos normal, verdade? No. Claro. Non tes que depender de ninguén que che coide. No. Claro, digo porque a persona que chama que o saiba. Alfredo. Eu que si noto, Alfredo, é que tes, pareceme a min, unha timidez enorme. É moi tímido, non? Sí. Custache arrancar, pero sabes que tes que facelo. Sí. De feito, xa deches o primeiro paso, que foi marcar o noso número de teléfono, confiando en nós para que tiremos de ti e te saquemos desa situación na que estás, de soidade. Unha situación complicada no teu caso, porque dis que prácticamente non saes da casa. Como é o teu día a día? Ti non fas nada durante o día, ou que? Non saes da casa nunca? Algo, saio. Pero onde vas? Que fas? Vou buscar a comida que me dan. Saco un perriño que teño a pasear. Tes un can pequeniño? Sí. Tes que sacalo, non se queda máis remedio, claro. Sí. Ti que vives nun piso, nunha casa? Nunha casa. Nunha casa. Tes horta? Tes algo de horta ou non? Non, pero teño noutro sitio. Ah, e noutro sitio tes unha horta? Sí. Entón, xa tes un motivo para sair da casa. Sí. Sementas algo, cultivas algo? Patatas, tomates, xodías, de todo. Cebolas. Ai, logo, tes unha boa colleita. E ti só, non tes quen che bote unha man?
No. Como se chama ese can que tes, Alfredo? Bobby. Chámase Bobby. E faiche compañía o can? Sí, Eso é moi importante, o dos animais. sí, E falas con Bobby? sí. Claro, Son moi inteligentes os perriños. sí. Son moi intelixentes. Pero eu sei que algunhas mañáns sí que as pasas algo entretido. Sí, vou un cursillo. Xogamos o dominó, pintamos. E a ti que che gusta pintar? Dibuixar, Pero eu sei que hai algo que che gusta, que dibuixas moi ben, ademais. bueno, máis ou menos. E non son os animais. Que No. dibuixas ben ti? As persoas. Gustache facer retratos de xente, verdade? Sí, Claro, pois é unha habilidade A próxima vez que moi veñas, importante, eh? a próxima vez que veñas tesnos que facer un retrato a min e a Loli. Ou a Loli e a min. Nese Mais ben a Loli. Nese cursillo. Por qué? A min soa. Non sei por qué. Porque lle dou menos traballo, igual, non? No, porque seguro que se inspira, que se Podedes eu, ¿no? aplaudir, Tes máis Podedes fermosura. aplaudir, O caso é que entre horta, o canciño, ese cursiño, ti vas saindo da casa pouco, tiñas que sair máis, pero bueno, durante o día aí vas facendo algo. Sí. O peor dis que é sempre a noite, sí. porque de noite non hai maneira. Que faz? Vas para a cama a que hora? Ás 10, Ás 10 da noite xa estás na cama. E levantaste pola mañá? ás 8. Bueno, madrugas, claro. Deitaste cedo, tens que levantarte cedo. Pero non pasarás toda a noite dormindo, a cabeza non para, non? No, Pois... desperta por lo menos 4 ou 5 veces na noite. E E que aí é faz? cando lle das voltas e Que fas voltas. cando despertas, Alfredo? Nada, dar voltas, voltas. Das voltas na cama? Claro, porque hai xente que se levanta, ao mellor, vai beber un vasiño de leite, para ver se lle colle o sono. Esta soedade que estás, ia decir, padecendo, obviamente, claro, está afectando moitísimo a túa saúde. Eu non sei se chegaches a entrar en depresión, a pedir axuda, No, non? Non tiveches unha depresión, non che diagnosticaron depresión en ningún momento? no. Claro, moitas veces a depresión ao mellor non se diagnostica porque tampouco somos conscientes e non acudimos a ese médico que nos diga o que che pasa con esta tristeza ten nome, chámase depresión. Claro. Realmente chámase soidade, non se chama depresión. Sí, pero moitas Chámase veces a soidade que sea leva a a depresión. enfermidade contra que estamos intentando todas as tardes axudar a xente, non? A que saia pouco a pouco desa enfermidade que se chama a soidade, que é o que lle pasa a Alfredo e a outras moitas persoas que seguramente nos están vendo na casa, Alfredo. Nos esta tarde imos tratar de axudarche. Non che podemos asegurar que atopar unha compañeira que che leve da man ou a que convivir. Pero imos intentar axudarche, cando menos, a que alguén se ofreza a levantar o teléfono e chamarche. Todos os días, cada 2 días, que teñas esa compañía. Para ti, eso sería importante xa? Sí, Claro, porque de non ter con quen falar, a que alguén te chame, sí, e ademais hai que engadir que si coñeces a vida en parella, Alfredo. Ti estiveches casado 13 anos. sí. E como foi esa relación? Fostes feliz? Bueno, a primeira sí. Pero despois foi mal. Canto durou esa felicidade, Alfredo? Canto tempo? Cantos anos? 5 ou 6 anos. Bueno, Esta primeira vez, esta primeira relación durou 13 anos e logo tuvestes outra, verdade, Alfredo? Porque non é a primeira vez. De todas formas, logo afondaremos un pouquiño máis nesas relacións que tuvestes, vale? Para ver se eres quen de contarnos e afondar un pouquiño, pois para que a xente que poida marcar ese número de teléfono, Alfredo, che poida coñecer. Entonces, vamos a intentar que ti non lo contes.
Porque dísnos, estou todo o día vendo a televisión. E dormindo, e dormindo, e dormindo. E logo chega a noite, e claro, non podes, Non durmo. porque xa dormistes moito de día. Sí. Claro. E faz algo de exercicio, Alfredo? No. Se alguén te acompañase para facelo, Sí. sí que. Si crees que poderías empezar a andar, a dar unha camiñata, Sí. si tuveras esa compañía, ¿no? Que axudara a sair adiante. E amigos non tes tampouco, Alfredo? Non tes ningún amigo? Sí, pero non viven cerca. A que distancia están de ti? A 5 kilómetros por aí. Bueno, pero hai teléfonos, non? Para Sí. chamalos. Non falas nada con eles contigo, non te Sí. chaman nunca. Ainda onte me invitou a comer. E vas comer con eles de vez en cando? Sí. Pois iso que hai que facer, tirar desas amizades, non? Sí. Claro, o que pasa que Alfredo é un home tímido, moi cortado. E aquí o temos, porque intentou tamén ter un achegamento cunha muller dun cursillo, pero ao final non foi adiante por esa timidez. Cando antes nos decías que todas as mañáns, se andas un pouquiño, decías, nos vou buscar comida. Tamén hai que aclarar, ti vas a buscar esa comida que che cede a Cruz Vermella todos os días. Sí. Que importante, ter esa axuda. Bueno, Hai que agradecerlo. sí. A Cruz Vermella. Mira, Antonio, imos a coñecerche indo un pouco a túa infancia, vale? Porque ti naciches en Bande. Sí. E dísnos que pasastes moitas penurias. Como foi? Bastantes. Como foi cando eras pequeno? Que acordas? Que nos podes contar? Que me pegaban o maestro, pegábame miña abuela. E claro, na casa estabas moi soiño porque teus pais emigraron para Argentina e Sí. ti tivestes que criar con túa avoa. Quedei Eran tempos de fame, Alfredo. Quedei de 15 meses. De 15, eras un bebé. Eras moi pequeniño. Mira, decíache, eran tempos de moita fame. Sí. E ti lembras de que traballabas? Sí. De que traballabas? No campo de rozando toxos e segando erva, cavando, traballos duros. Era duro. Pero si non podías comer. No, Ademais, dentro de todas estas penurias que nos dis que pasastes, algo pudestes ir á escola, pero non era o dele, o de ir á escola. no, non porque me pegaban Claro, o maestro, entón, Levábalo mal tamén aí. sí, E como tiñas que traballar, perdías moitas clases. sí, Aínda así conseguistes graduarte, sí, sacar eses o estudios. graduado escolar. Pero tes unha profesora da que te lembras moito. Sí, a última que tuve. Acordaste como se chamaba? Xa pasou moito tempo. Uh, Que che daba esa profesora? Que asignatura che daba? todas, Todas. Era boa contigo? sí. Non me pegaba, non... Dábache cariño? Sí, Que era o mellor o que ti buscabas, Alfredo. sí, Porque claro, despois desa infancia dura, criándose sen os pais, tendo que ir a traballar, días sin comer. sí. Dame que esta falta de cariño que ten agora, Alfredo, pareceme a min que a tiveches toda a vida, Creo que toda a vida che faltou algo de cariño. Esta timidez que tes agora, tivéchela sempre? Sí, Sempre.